Aquí estamos con Xesús Gómez Antelo, vello coñecido, candidato do Bloque polo Senado ás próximas eleccións do 23 de xullo. Estamos en Castriz, nesta fermosa fervenza. Xesús, moi boas. Boas tardes, gracias. Como recibiches a proposta de ser candidato do BNG polo Senado? Home, pois, se vou ser sincero, cando a recibín, pois eu non me esperaba, porque sempre tuve un interés pola política, é evidente, porque o meu traballo ten moito de parte política, pero eu era fundamentalmente sindicalista, e agora chegou o momento de que vou ir para o retiro, e que pensaba, as pilas non se me acabaron ainda, entón pensaba que podía ainda ser útil, e entón quedaba-me tres opcións: unha non facer nada, outra pois ocuparme de algunhas cousas benévolas e tal, sociales, e outra era presentarme en política. Pero a política, o feito que me presenta realmente foi que os meus compañeiros da migración, do BNG Migración, pois propuseron-me, empezaron-me a falar de que era eu que tiña que representá-los e tal, e a mí, pois, claro, o formiguillo picoume e dixen, pois, por que non? E entón, pois, con moita ilusión, con moito cariño, aceptei esa proposta, e que é a unanimidade por parte do equipo de migración do BNG, e iso a min, pois, enche-me de orgullo. É claro que estou contentísimo e aceitei isso, anque ao primeiro non era esse o meu objetivo, nunca pensei presentar-me en política, de feito nunca o fiz. Xesús, estas decisións, entendo que, bueno, cando un ves ese interese por parte da xente que o aprecia pois ao mellor non se pensan demasiado, non? Hai que tirar para diante. Iso está claro, o sea que eu sempre me devin, do feito de ser sindicalista, sempre me devin a defensa da xente, ao preocupacións e a problemática que a xente ten, social, problemática de todo tipo, sempre me interesou eso, sempre me chamou a atención. Entón, se me ofrece un día a posibilidade de defender esa xente a un alto nivel, eu asumo, recollo a luva, como digo eu, non? Porque eu penso que toda persona debía asumir aquilo por cal é capaz. Eu creo que son capaz. Sinto, non é falsa modestia, eu penso que son capaz, que podo satisfacer esse desejo do BNG de me presentar ás eleicións. Xesús, ti consideras que un BNG máis forte no Congreso e tamén un BNG con representación no Senado pode ser beneficioso para os galegos nun escenario actual como que temos de correlación de forzas que tende hacia o bipartidismo? Eu penso que efectivamente está claro, para min, é a miña visión, pero é de moita xente que eu falo con eles. O bipartidismo non foi favorable, non foi bom tanto para o povo español e moito menos para Galicia, porque nese bipartidismo Galicia non caía, non colaba. Entón, é evidente que o BNG no futuro pode, arbitrar, porque é moi posible que o BNG teña a chave dun goberno. E cando un partido catalán, vasco, galego ou mesmo andaluz ten a chave, as cousas para o seu país cambian moito. Cambian moito porque hai que contar con eles. Eu penso que, dun lado, estou convencido de que o BNG no próximo goberno será a chave, será o árbitro, como foi noutras ocasións. Pero, por outro lado, tamén o BNG ten o seu traballo a facer, mesmo que non teña no poder, ou mesmo que non seja chave do poder, que pode ser tamén, é outra posibilidade. Eu penso que o BNG ten capacidade para influir na política nacional, porque o BNG ten unha historia e a xente sabe o que vale o BNG. Non é unha cousa que nasceu agora así, caiu do céu, é unha cousa que é de profunda raiz. O BNG é un partido arraigado no seu país, é que sabe defender os intereses do seu país, e sobretudo, o BNG é necessário. Agora mesmo, fai uns días, ti destacabas unhas cuestións que se aprobaron importantes mediante unha proposición non de lei presentada polo BNG e que foi trasladada dende a diáspora por persoas como Xosé Belenda ou mesmo ti. Pero, todos os xeitos, nesa valoración non quedabas de todo contento. Xesús, cales son as prioridades agora dos nosos emigrantes? É evidente que os emigrantes quedamos con fame. Porque hai que posiblemente decir antes que os emigrantes, o objetivo non é, digamos, facer unha política de migración. O objetivo sería que a política que se fai no país permitira a migración, a non ser a xente por estudios, etc. Entón,
partindo da base que, desgraciadamente, polo momento temos que emigrar e que a solución non é para mañán, pois somos coherentes e pensamos que efectivamente había que facer, nós temos varias proposicións, unha delas, por exemplo, é a escola, porque eu estou moi orgulloso que os meus rapaces, os meus netos, entendan e falan o galego o mellor posible, pero ao mesmo tempo tuve dificultades porque tuve que ensinar-los eu, a máis a familia. Non houve ningún cadro que nos permitira de mandar os rapaces a unha escola, porque a escola é necesaria para entender un idioma, a gramática, etc. E eu, pois, teño un pouco de vergoña cando vou no bus e oi uns rapaces portugueses que entre eles falan o galego, que falan o francés tamén, porque pode haber un camarada que non seja portugués, pero eles falan un portugués casi académico. Por qué? Porque ten escolas en portugués. Un rapaz español a mesma cousa, un rapaz que fala español, pois ten a posibilidade, porque hai unha escola que é gratuita, que é financiada polo Estado español para dar clases en español. E, sin embargo, os galegos non temos ninguna clase en galego. E pode haber moitos pais que lhe gustaría que os seus rapaces falaran, entre outras linguas, evidentemente, tamén o galego, e que o aprenderan na escola. Outra iniciativa que nos parece que é necesaria é, sobre todo agora que hai moitos, a xente foi envelhecendo co tempo, e hai moitas persoas que están na invalidez, que ten unha renta de invalidez, e cando ven para aquí ten dificultades porque as autoridades de aquí non recoñecen totalmente a valoración que fixeron as autoridades suíças. Entón aí hai un problema, porque unha vez que tens que probar con tanto traballo, con tantos partes médicos, con todo o que tens que probar que és inválido, e aquí pois tens que volver a facer trámites e volver a empezar todo o concerto para poder ter, e moitos, eu sei que conosco casos no que a xente renuncia a vir para aquí de novo ou non se declara, ven sin declarar, porque é moi difícil. Volvendo ao conto de que non se queren declarar, hai xente tamén que non se declara porque fiscalmente consideran que están discriminados, porque parece ser que os emigrantes, cando declaran, retornado falo, cando declaran aquí os impostos, hai unha pequena diferencia, ou grande case diferencia, cos residentes daqui, coa xente que cobra as súas pensións aquí. E iso hai que resolvelo tamén. Iso hai que resolvelo, non pode haber discriminación fiscal. E despois hai outro tema que nos preocupa moito, é que se o Bloque o día de mañán ten máis influencia, ímolo conseguir, que é, sobre todo nos sitios onde hai moita población galega, como en Ginebra, que é enorme, hai máis que en algunha cidade española, hai moitos galegos, e sería coherente, como ten outros países, e como hai, por exemplo, na Argentina, unha representación da Xunta de Galicia para que a xente poida tramitar cousas, para que a xente se poida informar, e para todo aquilo que a problemática que vai surgindo na migración. Esses son os temas fundamentais, hai outros moitos, pero esses son os que máis nós agora pois estamos estudiando, porque é fundamental, son fundamentais. Xesús, pois desarche sorte nesta andaina e gustaríame rematar pois pedíndoche que lle dixeras algo ás xentes de Santa Comba e da provincia da Coruña e as xentes que nos besan, que estén agora atentos a esta entrevista. Que lle dirías antes do día da votación? Pois como din, cai no pozo de repente, porque eu que lhe pediría a xente que crean en min, porque eu non son un político clásico. Eu son fillo do país, eu creo na xente de Santa Comba, eu falo con eles, e xa se ve ben, eu penso que o que non sepa de onde venho eu, que non viviu neste mundo, non? Nunca perdi un acento, sempre quixen ao meu povo, e eu penso que se me dá a confianza, eu saberei responder con enteireza, con honor, e sobre todo con cariño e amor, porque o meu povo nunca o esquecín, e non o vou esquecer máis, escúchame a emoción, porque non podo decir de outra maneira. Xesús, moitas gracias. A ti.